Marcos Valín, e hoxe na Malata, minuto 89, o árbitro indica ese penalti que valeu para o triunfo da Unión Deportiva Logroñés e para a derrota do Racing de Ferrol. Protagonistas da xogada, Josu Villar e Diego Garrido. Cos dous falamos ao remate do encontro. He llegado con él al suelo y me dice gracias. Y le digo, joder, gracias, ¿por qué? Y me dice, nada, que ha pitado penalti. Entonces, claro, ahí he puesto cara de sorpresa y me ha sorprendido, pero bueno. Me gustaría ver la jugada repetida y la verdad que no sé si vosotros sabéis algo, ¿no? Pero yo considero que me echa él a mí al suelo, pero bueno, al final ha tenido valor, minuto 40 y pico, tienes que tener la verdad que bastante valor para pitarlo. En principio me agarra y no me suelta hasta que no caigo, ¿no? Así que no sé cómo se habrá visto por la televisión o si tenéis imágenes, pero para mí ha sido penalti claro. Dice Josu que le das las gracias. No, sí. Hombre, así un poquito en el momento del partido, en la calentura, pues sí que nos decimos un par de cosas, pero bueno, no, nada que se vaya de lo normal y de lo corriente. Aí estaban as palabras de Josu Villar e tamén de Diego Garrido, ex xogador dun Racing de Ferrol, que a verdade é que tivo que remar desde o principio contra a corrente porque a Unión Deportiva Logroñés conseguiu marcar moi cedo. No minuto 2 de partido, logo dese lanzamento de córner, Gil facía o primeiro tanto do partido. Iso sí, o Racing conseguiu empatar 10 minutos despois, grazas a un gran gol de Manu Barreiro, segundo tanto na temporada, con ese gran disparo. Observen como entrou o balón pegado ao pau da portería do conxunto rioxano. Unha vez conseguida a igualada, as cousas volvían ao principio, co empate, o Racing intensificou despois o seu dominio buscando acadar vantaxe no marcador. Logo dese gran tanto de Manu Barreiro chegaron oportunidades para que o equipo ferrolán conseguise ese 2-1 que non chegou, esta clarísima dun Jorge Rodríguez que foi protagonista sempre das accións de ataque do seu equipo. Coa cabeza outra vez cruzou en exceso neste caso o remate. Tamén na segunda metade, de novo vai ser Jorge Rodríguez, neste caso con ese disparo cruzado que despexa o gardameta. Unha máis para Antonio. Mala sorte para un Racing de Ferrol que non atinou coa portería contraria, que despois sufriría ese penalti tan polémico transformado por Ubis no minuto 89 para ese 1-2 inxusto. Despois do visto no partido, mala fortuna para o Racing tanto na primeira xornada como nesta. Na primeira acabou perdendo dous puntos e gañando ata o minuto 94. Nesta tiña cando menos un empate, finalmente derrota ante a Unión Deportiva Logroñés.